estes membros da Asociación Folclórica Santa María de Torás, que eu non sei se tiña moita presa, pero que nos marchaban, e así, vos non sodes de Santa María de Torás. Sí, tamén, formades parte do grupo de banderiteira. A min dixeron que eras un pouquinho fervello, pero Marina, que é a mestra, onde está? Marina, non te escapas, sabes traerlos ben polo rego, Bueno, intentámoslo polo menos. Hai un guía, como acabamos de ver agora nesta foto delanteiro, o único rapaz, despois o coller. Muy ben. Iso? Entra aquí, non tens cosa, Raúl. Boas tardes, eu digo cal é o papel do guía dentro da Asociación Folclórica Santa María de Torás en todas? Pois, claro, as minhas compañeiras bailar. Lanzas de ritmo. Teñen que bailar como di Raúl, fagan caso, viu? Que Raúl é un bo guía, non me sorprende. Que fallo, non? Cantos anos levades aquí na Agrupación Folclórica? Eu caso hoy, pero a agrupación María ten moitos máis. Podemos estar 50 ou 60 minutos. 50 ou 60 alumnos chegados desde Ararancha que dixeron como que hai festa en Arteixo? Non queremos. Mira, despois, a noite, con a tardiña, cambiamos o traxe regional. É pa festa. Mira, que te preparan un traxe regional. Non, isto é o traxe normal. Isto tan só foi un aperitivo. Preparadevos porque seguides con nos muchísimo máis. Escoitaremos outra peza, temos moito que falar con eles. Lucía, gustouche a peza?